Tiempo de viajar adentro, tiempo de saborear tu eterna misericordia y resucitar. Ola a todos e todas. Hoxe o noso cole vístese de cor lila. Sabedes por qué? Porque onte foi 8 de marzo, o Día Internacional da Muller. Pero ollo que hoxe non é un día de festa calquera, é un día para pensar. Imaginade que hoxe fose o día de que todo sexa xusto. Soa ben, verdade? Pois a realidade é que durante moito tempo as mulleres e as nenas non puderon facer as mesmas cousas que os homes. Non podían votar, non podían estudar o que querían e moitas veces nin sequera podían practicar o seu deporte favorito. Grazas a moitas mulleres valentes que loitaron no pasado, hoxe as cousas son moito mellores. Pero aínda non chegamos á meta. Tedes razón. Aínda nos queda moito traballo por facer. Sabedes que en moitos traballos as mulleres cobran menos cartos que os homes, aínda que fagan exactamente o mesmo. É como se nun xogo de cartas a un xogador lle desen menos puntos por gañar que a outro só polo seu nome. E non só iso, pensade na vosa casa. Quen fai a comida? Quen limpa? Quen vai a compra? Aínda hoxe moitas mamás e avoas traballan moito máis tempo na casa que os papás. E iso non é equilibrado, porque todos vivimos na mesma casa e todos temos que coidala. Ás veces as mensaxes que recibimos tamén nos enganan. Vemos anuncios onde as nenas xogan con bonecas e os nenos con coches de carreiras. Pero a verdade é que as nenas tamén poden ser pilotos de Fórmula 1 e os nenos poden ser os mellores cuidadores do mundo. Entón, que podemos facer nós para que o mundo sexa máis igualitario? Pois o cambio empeza hoxe mesmo, aquí no cole e na casa. Exacto, igualdade significa que se unha nena quere xogar ao fútbol no recreo, ninguén a mire raro. E se un neno quere bailar ou chorar cando está triste, tamén está ben. Significa que non hai cousas de nenos nin cousas de nenas, só hai cousas de persoas. Temos que aprender a ser un equipo. Se todos temos os mesmos dereitos e as mesmas oportunidades, o mundo funcionará moito mellor, como un reloxo perfecto. O 8 de marzo recórdanos que a loita pola igualdade non é cousa de un día, senón de todos os días do ano. Así que hoxe e sempre imos respetarnos, axudarnos e demostrar que todos valemos o mesmo. Porque un mundo igualitario é un mundo moito máis feliz. Querido Deus, hoxe danos grazas polas mulleres da nosa vida e de todo o mundo. Pedímosche que nos axudes a traballar e loitar unidos para que todas as nenas e as mulleres teñan os mesmos dereitos e as mesmas oportunidades. Miramos a María Auxiliadora como o noso mellor exemplo. Ela foi unha muller valente, comprometida e unha nai loitadora que nunca se rendeu. Que seguindo os seus pasos saibamos construir unha sociedade máis xusta e chea de agarimo, onde ninguén quede atrás. Amén. María Auxiliadora de la Humanidad, ruega por nosotros. Y este fin de semana tenemos actividades para saltimbanquis y andaina.
Este sábado 14 de marzo, desde las 11:15 hasta la 1, los saltimbanquis tendrán la actividad O Sheriff recupera Saltisville. Y os andainas tendrán la actividad Día da Siesta. E xa sabedes, vémonos por a vencer. Y hoy lunes 9 de marzo está de cumpleaños Xavier Álvarez de Quinto B. Muchas felicidades, que tengamos un feliz día.